Abrimos un novo Comer e Falar de Si Radio de Galicia. Hoxe, ademais, abrimos así de cheo, sin portada, non? Porque vai a ser un pouco a tumba aberta, e así o está vendo o noso invitado, porque leva un bo rato querendo saber que imos a facer, e cando eu non o sei tampouco como che vou dicir o que imos a facer, non? Temos por diante un programa, eu creo que é moi interesante. Hoxe imos a afondar na gastronomía dende outro xeito, dende cuestións como a propia música en sí, que xa creo que é un elemento interesante para asociar a gastronomía, non? Pero cando coñezamos mellor o proxecto do que imos a falar agora, do que xa vos adiantei algo alá pola festa da castaña, ides a entender por que a profundidade desto vai máis aló, que é unha cuestión simplemente da gastronomía e da música, non? Porque imos a tratar de afondar na raíz da nosa tradición, da nosa historia, dun xeito moi especial. Ben, unha vez feita esta introdución, en primeiro lugar quero que entendades por que fago esta introdución. Porque imos a coñecer de preto a Fundación Legar. E que é a Fundación Legar? Podería ser moi sinxelo explicalo, pero ao mesmo tempo é moi complexo. Pero o que sí é certo é que é un traballo incrible de manter vivas moitísimas das nosas tradicións, moitísimas das nosas raíces, e eso están facendo nesta fundación. O noso invitado é quen mellor nos pode poñer o día de que é a Fundación Legar, pero en primeiro lugar imos a coñecer ao noso invitado, Xavier Blanco, a ver se non che cambio outra vez o apelido, Xavier. Hola, boa tarde. Bueno, eu tiven a oportunidade de coñecervos o traballo, parte do traballo que facedes, que é moito, e para min moi descoñecido, na festa da Castaña do Caurel deste pasado ano, non? Que é a Fundación Legar? A Fundación Legar é unha fundación que nace para a preservación da música de raíz. Temos un contido importante de recolleita, temos máis de 1200 instrumentos étnicos de Galicia, temos máis de 35.000 pezas, partituras e demais. Un fondo fotográfico importante e, bueno, moitísima información, e xa tocaba de catalogar como se merece a música de raíz, que é a nosa música primixenia, que está moi desatendida, que é moi diversa, quizás dicen os entendidos que a máis ou das máis diversas do mundo, é máis rica e se está perdendo. Todos eses instrumentos, cantigas e tal, se están perdendo, quizás por a evolución do mundo, do propio folclore, a evolución que leva entonces estamos perdendo as nosas raíces, a nosa memoria, e nós o que pensamos é que hai que deixar ese legado, de aí nace Fundación Legar, hai que deixar ese legado antes de que se perda de todo. De onde che nace a ti esto? Quero decir, porque ti imagino que terás unha profesión que che leva a este proxecto. De onde nace esta idea? Cando? Por qué? Bueno, eu procedo dunha familia moi numerosa. Miña nai foron 18 irmáns e é unha familia conocida por familia dos Soledás, porque era o nombre da matriarca, e todos eran gaiteiros, gaiteiras, tocaban todo tipo de instrumentos, bailaban, eran moi, moi, o que se di folclóricos, non? E entonces xa me ven de aí, desde pequeniño xa empecé a tocar non solamente a gaita, sino pois xa construía gaitas de cana que me enseñaban a miña familia e outros útiles cos que empezaban eles, eses instrumentos primixenios. Xa empezaba a conocer, o sea, vivín, me eduquei sempre dentro do que é a música de raíz e a música tradicional. Logo, pois, me profesionalicei, chegado o momento eu non conocín outro traballo máis que o de mestre gaiteiro e artesán e todas estas cousas, porque despois de estudiar xa saquei unha praza no Concello de Moaña como mestre gaiteiro e dediquei sempre a miña vida a esa docencia e, por suposto, a investigación, que é o que nos trae hoxe aquí. Unha investigación que imagino que tivo que ser longa, que ten que ser continua, porque, claro, neste eido estades continuamente atopando información, documentación, Sí. porque unha cousa leva a outra. Isto é continuo, non? É continuo, o sea, temos moitísimo fondo de grabacións, de documentación, e seguimos atopando, porque outras xeracións xa. máis novas se acordan de cousas que lle escoitaban os avós, cousas que incluso nin sequera se lles gravou aos avós e aos pais, e que se acordan porque teñen interés, teñen un apego moi importante a eses familiares que moitos que xa falleceron, e unha vez que fallecen, por ese apego que tiveron e que siguen tendo, seguramente se acordan de cousas e non las transmiten. Hoxe mismo, aquí en Vilar, na aldea de Vilar, na que estamos, acabo de falar por enésima vez con Xan de Vilar, e me estuvo contando unhas cousas que non me contara, o sea que estamos recollendo constantemente, xa quedei para un día con el para falar destas cousas, pero polo de pronto xa me soltou algunha información relacionada cos castiñeiros e cos instrumentos que facían dos castiñeiros que non me contara el concretamente nin nadie. E xa me quedei con ela, sí. Bueno, ao longo do programa de hoxe, os que estedes vendo o vídeo, <laughs> estades vendo que estamos rodeados dun montón de aparellos que aquí Xavier ten unha vasoira na mao, ten un cazo, por eso, moito do que vos estou contando hoxe no Comer e Falar e a lóxica de que fagamos hoxe un programa dedicado a esto, sobre todo entendendo a importancia que para nós neste programa, como sabedes, nestes 15 anos que levamos de historia, a importancia que ten para nós tamén a raíz dentro da gastronomía, non? Entón, claro, quero dicir, ao longo deste programa de hoxe, imos a intercalar entre a nosa charla unha música moi diferente e que ten moita relación con todo o que estamos contando. Agora seguimos falando, pero, por exemplo, xa que a xente que nos está vendo no vídeo está dicindo pero que fai con todo eso na mao, imos a comezar con algo. Sí. Que tes, por exemplo, na mao, ou que vas a facer agora? Bueno, teño unha vasoira, un cazo que está catalogado como instrumento pobre. Son aqueles útiles que en principio non parecen instrumentos, que están relacionados coas labouras, coas faenas, cos cales xa os nosos antepasados facían música. E entonces, facendo bater este cazo sobre a vasoira, conseguían os nosos antepasados un son moi característico e diferenciador. E vamos a falar, por exemplo, dunha peza relacionada co mundo da carne, sabes? Que tan importante era para as familias, sobre todo no rural, que dependían desa carne, dese porco, da matanza do porco todos os anos, e dos embutidos que facían, que era a maneira de conservar, dos salgados, e demais. E esta peza fala deso. Si queres, xa Adiante. un pouquiño. Mata o porco, Pepa, non seas así, domingo de Pascua xa che ven aí, xa che ven aí, xa che ven aí, mata o porco, Pepa, non seas así. Esta casa está fallada, esta casa está fallada, por dentro é de papel, por moitos anos alogren, o home maila a muller. Mata o porco, Pepa, non seas así, domingo de Pascua xa che ven aí, xa che ven aí, xa che ven aí, mata o porco, Pepa, non seas así. Bueno, é fascinante porque, claro, esto nos leva a pensar que, claro, os nosos antergos facían música con calquer cousa que tiñan a mao. Sí, claro. Sí, de aí ven a catalogación e a denominación de instrumentos pobres, non? É dicir, con calquer cousa facían música. Cando tamén é certo un dito que se di, non? A necesidade agudiza o inxenio. Cando ti tes unhas necesidades culturales, de expresión e demais, de identidade, e queres expresalas e a veces non tes con qué, pois utilizas o que sexa. E entonces conseguían con todos estes útiles sonoros, conseguían sons moi, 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 o que che dixen antes, no? Moi, moi diferenciadores do noso país. Quer dicir, sons que se consiguen cos útiles nosos de toda a vida. Claro, toda esta investigación para chegar a todo esto levoute a sentarte na mesa con moita xente, imagino, moitas persoas que atesoran na súa memoria unha cantidad de información maravillosa. Eu que levo anos tentando poñer en marcha un proxecto, xa son casi así, sono aburrido casi para os meus amigos, porque sempre quixen crear unha fundación para a memoria gastronómica, non? Recopilando e mantendo un contido audiovisual das persoas contando as historias relacionadas coa gastronomía, non? Que non se perda, non? Se algún día nos deixan esas persoas, Pois que non se perda toda esa información, non? E eso é o que levades facendo todo este tempo na fundación, non? Sí, claro, a cuestión, creo eu, é non ter filtros. É dicir, cando gravas tes que buscar a esencia, cando recolles, me refería, e cando gravas, porque gravamos a moita xente. Non ter filtros, non pensar no que pode dar de sí nunha escena o que gravas, senón o contido, a importancia do contido e da información que ten. É dicir, nunca se pensa o que se recolle para interpretar nun escenario. Si despois decides interpretar o que sea, pois vale, pero ti tes que recoller a esencia do que dice, no? Entonces, calquer cousa é moi interesante. Moita xente a veces o desgota eso, non? Porque igual non lle vale logo para levar a escena ou non o consideran sí, claro, tan con tanta vistosidade ou tan atractivo ou tal, non? Nós eso non facemos, nós non temos filtros, ou igual que na gastronomía, non? Hai cantidad de comidas que nós coñecemos, como caldo tatán, os pichóns, moitas outras cousas que nos chaman a atención e non deixamos de recollelo, sabes? E eu creo que un pouco esa é a nosa lóxica, non? E todo isto leva ademais a que estades, non sei se xa o tedes ou estades creando aquí precisamente no Caurel, un espazo onde estades aglutinando todo isto que levades xenerado, todo isto que levades recopilado. Eso é o que estades facendo aquí ademais, non? Sí, estamos coa restauración dun centro que vai a ser donde sea o noso centro da Fundación Legar e donde vai a estar a nosa colección museográfica con máis de 1200 instrumentos, como che decía, de raíz, étnicos de Galicia, solo son galegos, e vai estar toda esa documentación, o arquivo sonoro, o arquivo fotográfico e máis de 35.000 partituras que co tempo poderá pois acceder calquer persona a eso. Trataremos de que teña os medios posibles para que quede ese legado nun futuro e que todo o mundo poida acceder a esa información, porque esa información é de todos, é a nosa memoria e non é nosa de legar, é para todo o mundo. Por eso decidimos facer unha fundación e non calquera outra cousa, para que preserver, para que quede aí de por vida. Por que o Caurel? Porque para nós é o pulmón de Galicia, para nós é aínda unha parte do territorio galego, un territorio donde aínda se conserva moitísima identidade, donde está unha das partes máis importantes de Galicia da natureza. A nós nos parecía o sitio, e nos sigue parecendo o sitio idóneo para que estea esta información. A persoa que veña aquí a por algo do que temos nós, vai a conectar máis facilmente que se o tes nunha cidade, con todos os respetos. Vas a ter todos os condicionantes que son necesarios para conectar con esa información. Porque a maior parte desa información pois nace neste contexto, un contexto rural, de aldea, claro, de natureza, etcétera, etcétera, etcétera. Entón estamos no sitio idóneo. Estamos na aldea da Seara, que podría ser outra aldea do Courel calquera, pero por circunstancias estamos na aldea da Seara, na cal estamos moi contentos, que ademais é unha aldea medieval moi bonita e que se presta, vai estar no sitio idóneo, xa está. Un de Moaña no Caurel. Dentro de Legar non só estás ti, non? Non, estamos un equipo amplo, pero bueno, realmente os fundadores somos Martina Ferradás e eu, Xavier. Este é un marrón para que a xente sepa que quen está grabando o vídeo é Martina, que non quixo saír, e polo menos que sepa que sabemos que está aí, Sí. non? Martina é unha peza clave, a que leva toda a parte de xestión e, bueno, diríamos que leva a parte casi máis importante, e eu levo a parte técnica e, bueno, teño un traballo técnico importante detrás, pero hai que decir que tampouco sería posible. Eu levo moitísimos anos facendo estas cousas, pero nunca lle pude dar esta forma polo que sea, porque ao mellor non concibimos un equipo ou non fomos capaces de crear un equipo como fomos capaces agora, non? Claro. E, bueno, a responsable de conformar ese equipo un pouco é Martina, é a que leva todo eso. O traballo dela é imprescindible, non sería posible facer o que facemos sin ela. É un pouco a alma do proxecto, non? E aparte grava. E aparte grava. Pero fai de todo, eh? Que non é ningunha grava, broma, eh? Canta, baila, Xa o sei, xa. recolle, planifica, o sea... Que quede clariño. É moi importante, sí. Bueno, pero a mí me gusta. Xa sei que a veces isto, entendo que hai xente que apetece máis sair no meollo, xente que non, pero quero que a xente sepa sempre quen está detrás. Para min é importantísimo, e máis en proxectos como este, igual que pode pasar cun restaurante, pero é moi importante o restaurante, pero máis importante son as persoas que hai detrás. E eu creo que eso é o que temos que destacar sempre. O importante que as persoas que están detrás, por que fan isto, que están facendo e por que o fan, non? E eu creo que eso é moi moi importante. Nos queda moito que falar, pero seguimos collendo instrumentos que ademais van estupendamente asociados á gastronomía, non? Sí. Neste caso podemos facer algo asociado ao viño, Home! que é parte da nosa gastronomía en Galicia. Que veña viño, eh? Sí, veña viño. Entonces, Espera, voume poñer aquí. Eu, cada vez que tocas me levanto para que podas. Existe unha documentación que fala da proba do viño. É dicir, cando facían o viño novo, alá por San Martiño, existía un botifora, que é unha festa que se celebra ao final dunha colleita ou dun traballo, non? Neste caso do viño entón, os taberneiros e taberneiras iban ás adegas, normalmente caseiras e tal, a probar o viño, por iso se chama a proba do viño, para compralo e vendelo nas súas tabernas. Entonces collían os mellores amigos, os mellores clientes e iban a ese espacio e probaban o viño. Normalmente o viño se degustaba, sempre che poñen para probar dúas cuncas, non? Para beber. Entonces, cando nesa adega as cuncas se baleiran, fan o trato de compra. E ao facer o trato, unha das cousas que facían era tocar coas cuncas, cousas como esta, mira. Gaiteiriño, meu gaiteiriño, nunca te esquezas da cunca de viño, que si te esqueces de tanto soprar, a muiñeira non vas a tocar. Que bonito. Claro, pero fíjate ti que sons tan familiares ao fin e ao cabo para todos, non? E que estaban aí presentes, pero que seguramente moitos non coñecemos toda esta historia. Por eso me parece tan interesante, non? Todas estas historias asociadas, porque logo esa é outra, non? A cantidad de historias é como o noso anecdotario, non? Sí. As anécdotas que temos unidas a un montón de obxectos e de cousas, non? E neste caso, pois, oye, é interesantísimo descubrir que hai unha historia do por qué se chega a esto das cuncas, de que se facía para chegar a eso das cuncas, non? En este caso, para descubrir pois como era o viño novo e ese trato que se facía, non? Sí. No programa de hoxe vamos a afondar tamén un pouco no tema da relación da gastronomía con todo o traballo que facedes, non? Por algunha cousa que fixeches ademais fai moi pouco, non? Pero encántame ademais que lle podamos poñer son, non? Sí, claro. A estas historias, que creo que é unha das cousas máis bonitas que imos a ter hoxe no Comer e Falar. Imos a facer unha primeira pausa, vale? Neste primeiro momento de programa que fixemos, toca facer un momento de pausa para a publicidade aquí en Si Radio de Galicia, e seguimos neste programa especial que estamos facendo sobre a Fundación Legar. Lémbrovos, por certo, que estamos facendo esta grabación xusto nunha xornada, como vos decía a semana pasada, maravillosa, na que estamos colaborando, como sempre, na Terra do Caurel, nesta romaría solidaria que se está celebrando na aldea de Vilar, que a verdad que está sendo unha xornada maravillosa, a pesar do calor intenso que estamos todos deseando que veña esa nube para que tape un pouquiño o sol, pero seguimos aquí, nós estamos, recoñezcamos que estamos nun lugar ahora estupendo, a sombriña, e aquí imos a seguir durante un bo rato. Unha pausa e voltamos en Comer e Falar. Ves? Bueno, estamos de volta neste Comer e Falar. Eu sempre digo que estes programas debería deixalos grabando en continuo, non? Porque realmente o programa é todo. O sea, non podedes imaginar, claro, a cantidad de charlas que temos durante as pausas. E a min sempre me dá medo tanto de que me queden cousas no camiño, non? Porque se falan tantas cousas interesantes. Estábamos falando ahora, fora de micrófono, da diversidade, non? Estamos falando da gastronomía, curiosamente, tamén por cousas que ti te levas atopado neste tempo, non? O medo que eu teño e que vexo que ti tamén tes, de que haxa cousas que xa non poidamos recuperar, non? Que ese é un pouco o que estábamos falando agora, cos instrumentos, coa gastronomía, non? Sí, ese era realmente un medo que tiña eu, ter catalogados 1200 instrumentos e ver semejante diversidade, e logo podríamos ver por que Galicia ten esa diversidade, os motivos, que tamén están bastante estudiados, pero o certo é que temos unha diversidade como non se conoce no mundo, non? Ben, na gastronomía falábamos de que pasa parecido. Eu teño constancia, e non son experto en gastronomía, pero teño constancia e teño cousas tamén recollidas, de que hai 60 anos pois había unha cantidad, unha diversidade, por exemplo, de tomates importante. Estamos sobre arredor das 30 especies de tomates galegas autóctonas de aquí, que non sei cantas se estarán ahora, estarán conservadas, non? Entonces, esa pérdida de diversidade é fatal, é unha perda importante, non pode ser que se perda eso. Entón, a gastronomía temos que cuidala, porque ahora que entran, que tampouco está mal, quero dicir que a nosa gastronomía entre noutros pobos está moi ben, e que entren aquí outros, que entre el kebab, pois tamén está bien, non temos nada en contra, pero sempre que non represente unha perda da nosa gastronomía identitaria, da nosa gastronomía. Eso que non se perda. E logo que poidamos degustar outras cousas de foráneas, pero o noso que non se perda. Claro, que a mí o que me preocupa é a confusión, non? Quero dicir, a confusión que se xenera, porque se estás falando de que fai 60 anos se falaba de que había 30 variedades propias de Galicia, non? Sí. E que despois, pasado todo ese tempo, de repente se fale de que están empezando a cultivar un montón de variedades, pero que non se explique cales son realmente variedades de aquí e variedades de fora, porque a xente acaba asociando de que todas estas variedades de tomate que hai agora son de aquí, cousa que non é certo, non? Porque, claro, se fala de tomates moi concretos que creemos que se cultivan aquí, que claro, sí se poden traer semillas e cultivar aquí, pero non é algo que sexa autóctono, non? Entonces, claro, cal é o sistema para regular eso? A catalogación. O sea, hai que catalogar. Fíxate un exemplo. Nós en música de raíz temos todo bastante ben catalogado. Quer dicir, se falamos de instrumentos primixenios, pois temos asubíos, cantores, toques, pequenas percusións, resonos, etc. Está todo moi catalogado, non? Entonces, aí está a clave en ter todo catalogado. Mira, unha cousa tamén coa que traballamos é música de raíz ou música tradicional. Entonces, hai xente que fai folk e dice que fai música de raíz, non está catalogado ben, non? Entonces, eso tendría que estar moi ben catalogado. A música de raíz, vamos a quedarnos con que é a música primixenia. E raíz só di a palabra, a raíz donde empeza todo ou donde temos constancia, polo menos. Pode haber máis atrás, pero desde onde temos constancia. Ben, a música tradicional é a música que obedece á tradición que tamén vai evolucionando, logo ven o folk, logo ven a fusión e logo veñen todo isto, non? Pero que non está mal, nadie está en contra de todas esas tendencias de evolución e tal. O único problema é que estea catalogado, ves? Igual que na gastronomía. Eu creo que non hai ningún problema en que degustemos pois platos que non son de aquí, evidentemente. Pero o tema é que estea ben catalogado, que saibamos o que é galego, o que é de denominación de aquí, o que non é, e despois elixamos, pero que non perdamos a nosa identidade. Pero que incluso aí temos un problema incluso coas receitas, quero dicir, hai receitas que son pura e duramente tradicionais de aquí, feitas dun xeito tradicional aquí, pola nosa xente, pero que non está catalogado que estea feito aquí. Co cual, esa receita, evidentemente, como toda a receita, porque a cociña sí é certo que é continua evolución, o continuo proba erro, non? Pero sí é certo que as receitas de como se elaboraban en certos puntos de Galicia, en certos puntos da nosa xeografía, a mesma receita que se elaboraba de xeitos distintos, non está catalogado como se elaboraba, con que elementos. Entón, acabamos facendo esa receita, pero con elementos sustitutivos, pero que xa vai desvirtuando a orixe, non? Sí. Porque ao final tamén temos un problema, cando decidimos catalogar, digo na gastronomía, cando decidimos catalogar, catalogamos un produto, vale? Catalogamos un produto, dámoslle unha ISP, vale? Pois porque se produce en tal sitio, se produce en tal outro, logo nos la meten do lado como pimento de Padrón, porque somos parvos, e veñen outros a poñerlle o nome de pimento de Padrón e a regular, a rexistralo, e temos que poñerlle pimento de Herbón, pero bueno, eso é outro, é harina do outro costal, non? Pero nunca ninguén se preocupou de catalogar elaboracións, de catalogar receitas, que é algo que debería de terse catalogado no tema do viño, no tema das receitas, todo eso. Entón, por eso, ao final, nos costa saber cal é a identidade nosa. Se mezcla, se entremezcla entre cousas que entran polo medio e perdemos esa esencia. Por eso estou completamente de acordo contigo no concepto de catalogar. E me imagino que ti, Que vos no tema dos instrumentos vos atopáchedes moito esa cuestión, non? Uh -huh. Sí, bueno, pero é algo que resolvemos perfectamente, porque igual que me imagino que gastronomía se pode resolver, porque hai moitísima profesionalidade e moitos profesionales e moitas. Pero pouca xente que poda acreditar. Sí, efectivamente. Queda cada vez menos xente que poda acreditar esa elaboración, esa receita. Porque os cociñeiros de agora, que son moi bos, xa teñen a súa receita, xa teñen a súa receita evolucionada. Pero a esencia non está guardada. Date conta que se nos referimos a nós, non é de agora, é dicir, agora decidimos facer a fundación, pero vimos catalogando desde que era eu pequeno, hai 40 e algo de anos. Entonces xa vimos catalogando, xa partimos de atrás. Na gastronomía non sei, non son entendido, non son especialista en gastronomía, sei cousas como galego e por interés propio, non? Pero me imagino que vamos tarde para esa catalogación, entonces habría que empezar a facer ese traballo e darlle moita caña. E profesionales hai, eh? E xente que pode facelo tamén o hai. Outra cousa que despois se quere, se queira, se apoie e todo isto. E os apoios, xa sabes o que. Os apoios sempre van para as novas tendencias, para o que arrastra masas e demais e demais. Cando se trata de algo minoritario é máis difícil. Eso é o que a min me leva preocupando moitos anos, precisamente, non? Que non se aposte e non se invirta en non perder de onde vimos porque onde vamos, que está por determinar, é un percorrido, non? Pero todavía temos que ter claro de onde vimos. Sobre todo, eu sempre digo, cando eu falo desa fundación que quero facer e todo eso, non solamente quero que gardemos información que está na cabeza de moitas persoas de como facer ben as cousas, sino tamén a información de por qué se fixeron mal e como evitalas. Isto sempre o poño como exemplo o meu querido Avelino Lorenzo, que foi onde polo que xurdiu esta idea, non? Un home que viviu o malo do Ribeiro e foi o primeiro en dar os primeiros pasos para recuperar o Ribeiro, non? E esa persoa tiña na súa cabeza unha información importantísima para saber o que non debemos facer e como facer ben as cousas para melloralas, non? E esas cousas se están perdendo cando se nos marchan os nosos maiores. E isto é así, de cruel, de duro, de triste, e temos que melloralo. Estuve poñendo moi trascendente. Creo que isto pide un pouco de música. Tes por aí unhas zocas, por exemplo, que estaba por vendo. exemplo, sí, mira. A ver, vou a poñer aquí ahora en posición para que as zocas. Que gran elemento, ademais. Sí. Que gran calzado e que gran aislante, non? Que non solo das humedades e demais, sino E unha profesión, un oficio, que de eso imos a falar agora tamén, porque quero saber a túa opinión, non? Un oficio o de zoqueiro que realmente se perdeu. Quero dicir, eu non sei se queda algún zoqueiro en Galicia. Moi poca, queda algún, pero moi pouco. Iba a decir que bueno, este é un calzado que aislaba a enfermedad tamén, non? Cando tiñas que andar medio descalzo, que tiña unhas zocas, pois podía aislarse desas humedades, dese tal. E logo é, como decíamos antes, un instrumento pobre que consigue un son tamén moi característico e diferenciador, que me gusta dicir a min. E logo teño unha peza que é realmente da montaña, non? Que fala das patacas, do boas que son as patacas da montaña, que todos sabemos como moi boas patatas e que son moi grandes patacas. E dice así, si queres. Adiante, adiante. Felisa foi á montaña e botou 21 días. As patatas que la trouxo Antonio Ben as comía. Cortadiñas con repolo, con garbanzos ou su día. O fornou encaldeirada no caldo que ben sabía. Ai, Felisa, muller miña, o ruido que escoitaches a noitiña era berrando a touriña que che andaban as patatas no cortiña. Que maravilloso, non? Que maravilloso. Pero ademais, que sons tan característicos. Vale? Porque quero dicir, son sons característicos e diría en algúns casos inimitables. Sí, inimitables, es con elementos nosos propios, Cunhas zocas. Eso non o poden conseguir en Hungría. En Hungría teñen outros sons propios de Hungría, pero isto non o poden conseguir en Cataluña, idéntico. Que fíxate, ti falabas de que vos levades investigado todo isto, levades recopilados todos os instrumentos solo de aquí. Solo. Logo imagino que existen ademais moitos instrumentos con interrelacións culturais importantes. Claro. Sí, á vez que tamén hai apeiros que se dan aquí ou en Austria, é dicir, en Austria tamén teñen alegóns, ao mellor con outro tipo con outra simetría e con outras formas, tamén teñen rastrillos, tamén teñen ganchas, tamén teñen tal, porque tamén practicaron e practican pois a labranza e o pastoreo e todo, hai cousas comúns, pero logo cada pobo ten características propias. Propias. Vale? Unha caramela aquí, un instrumento, unha frauta feita con un corno de cabra, non é igual ca que se pode facer pois noutro país calquera, sin dar xa máis detalles, non? Ten unhas características propias aquí, calquer instrumento ten unhas características propias e iso que non se pode perder. E é máis, hai instrumentos que, claro, que por ser primixenio se cree que tal, porque casi todos os instrumentos foron evolucionando, non? Pasan a zanfona e pasan moitos tal. Hai instrumentos que están temperados, quer dicir que dan unha escala perfecta. No caso da caramela pasa, non? Podría tocar como un piano tranquilamente porque está temperado e é un instrumento primixenio, eh? Non nos olvidemos. A gaita de cana está temperada, quer dicir, non é broma, eh? O sea, <laughs> non nos olvidamos deso, non? As pirámides se fixeron nun tempo que técnicamente tal, e aínda hoxe se discute e hai varias hipótesis de como se levantaron, pero aí están, eh? E hai séculos, eh? Pois nos instrumentos primixenios tamén nos levamos sorpresas, non? É dicir, como podrían estar algúns dos instrumentos feitos con osos, con cornos e tal, e temperados, que daban unha escala perfecta, non? O sea, Eso é alucinante, quero dicir, a formación musical que poideran ter os nosos antergos non queda moi claro, non? Pero que ter a capacidade de facer instrumentos que ademais estiveran atemperados dese xeito, é como un pouco sorprendente, non? Sí, unha berrona, un tambor feito con tronco vaciado sona moito mellor que un tambor de hora, pero nós nos creemos que o tambor de hora que está tecnificado, que leva un bordonaxe e que tal que é mellor, porque nos acostumbramos a esa evolución e a referentes que se salen de Galicia, non? Estudiamos tamén os tambores de outras tal, como poden ser os tambores dos escoceses e tal, e a veces copiamos porque parecen máis idóneos para esta época, pero tiñas que ver como sona un tambor de tronco vaciado vaciar un tronco realmente, ou unha berrona, que é como unha zambomba para entendernos. É algo alucinante, porque claro, a relación acústica coa madeira e coas cavidades da madeira son moi especiales, que non se cumplen nos instrumentos máis contemporáneos, non? Entón, <laughs> é un mundo que é unha pasión, o sea, non o entende calquera. E entonces estamos aquí para eso, para deixar ese legado, para que se vaya entendendo, e vamos a moitísimos sitios de Galicia precisamente a explicar eso ás minorías, pero sí que hai que deixalo aí, aí temos que deixar esa referencia. É un patrimonio que é de todos, non é da Fundación Legar, nin miña, nin nada, é de todos. Nós facemos unha función e temos que facelo dun xeito legal, por medio dunha fundación ou de calquera dunha asociación ou o que sea pero hai que facelo porque o require, non? Pero realmente estamos, todo o que facemos non é propiedade nosa. Nosa pode ser propiedade do instrumento en concreto, materialmente. A información é de todos, é un patrimonio de todos, de todo un pobo, non é noso. E entonces hai que ter rigor e hai que facelo de xeito consciente, sabendo o que fai. Podes ter errores, podes cometer errores e meter a pata en moitas cousas que logo corrixes, pero a intención sempre é traballar con rigor e no ben de un país, no ben de todos, dunha comunidade, non en ben personal. Canta xenerosidade nesas palabras que acabamos de escoitar, eh? De verdade. Imos a facer a segunda pausa para <laughs> enfilar a última parte do noso Comer e Falar de hoxe especial que estamos facendo cos compañeiros da Fundación Legar. Enriquecedor programa, sen dúbida, de todo o que estamos aprendendo, todo o que estamos descubrindo. Voltamos enseguida aquí en Comer e Falar en Si Radio de Galicia. Subindo pola escaleira unha pulga me picou. Subindo pola escaleira unha pulga me picou. Collina polas orellas, olé, olá. Que masadura levou que veño de muer morena. Collina polas orellas, olé, olá. Que masadura levou que veño de muer morena. Bueno, así abrimos esta terceira parte do Comer e Falar de hoxe. Estamos facendo un especial coa Fundación Legar, con Xavier Blanco, que teño aquí ao meu lado e me levo aguantando xa un bo rato. Estábamos escoitando o son tamén de dous elementos importantísimos, non? A peneira e a criba, que fundamentalmente, por decirlo de alguna maneira, sirve para separar a fariña do farelo, vale? Das impurezas, do po e de todo. E estas antigas criba e peneira, sabes que constan, igual que as máis modernas, dun aro de madeira, pero a malla é feita con unha pel curada de ovella ou de cabra. Ves que a furan con ferro quente e pode facer esa función. Ao mesmo tempo, sirve de percutora, de magnífica percutora, e se cree incluso, é unha hipótesis que existe, que as pandeiretas e as pandeiras nacen precisamente das peneiras, que tocaban con elas e logo pois se tocou coas pandeiras e logo pois se lle acabaría poñendo ferreñas e demais, non? Pero bueno, son hipótesis que bueno, van bastante ben encamiñadas e bueno, un magnífico instrumento, como ves. Todos estos instrumentos os fúchedes atopando, quero dicir, todo a recopilación de instrumentos que tedes. Sí. Fúchedes atopando, tivéchedes que crear vos algún... No, no. Non, todos son Ah, no, orixinais, reproducidos. Ah, vale. Fíxate, vouche dar un dato que é importantísimo, fíxate. Hai moitos instrumentos, cando tes conexión, cuidado, che conto unha cousa, a fas é o que che vou contar agora. Cando reproducín esta criba, eu non teña máis que información contada, non? Sí. É dicir, oral, información oral. Entonces eu baseime no que me dixeron oral. Fíxate por donde, nesta en concreto, que hai uns anos aquí no Courel, despois de tela reproducida, atopamos unha criba de máis de 200 anos. Oh. Que temos fotos, teño teño un documento feito para un blog sobre a pandería, pero foi despois e coincide exactamente coa que reproducimos coa información oral. Fíxate, cando estás en conexión, todo flúe e das no clavo. Entonces, claro, eu son artesano tamén e reproduzco a maioría dos instrumentos, non os manufaturados, eu non podo producir un lejón <laughs> ou un fouce, pero sí que os que son de construcción, os que son de confección, que se confeccionan, reproduzco todos, tanto de vento como de percusión e tal. E bueno, son sempre basados na documentación, tanto oral, se non temos instrumento, como físico, copiando os instrumentos que xa existen. E fíxate o caso que che estou contando, eh? O sea, reproducilo coa información oral que pode que non sea exacta, pero fíxate como se coincide. E logo, por darche outro exemplo, os instrumentos do Pórtico da Gloria están tallados en pedra. Se sabe que son a escala real, porque polas medidas que teñen os ancianos e tal. Fíxate, os reproduciron sin saber como eran as cordas. Pero é moi difícil que, porque estudias a época, fas un estudio comparado, sabes a forma, pero non sabes que madeiras, non sabes que cordas ten. Claro. Facendo un estudio comparado, podes chegar, si non é a perfección, podes chegar a moi cerquiña, quer dicir, se non é unha madeira é outra. E as cordas só podían ser ou metálicas, o sea, de ferro, ou de seda, ou tamén de tripa. Non hai posibilidad, non hai entorchados como agora e tal. Entonces, ao final vas a dar no clavo, sabes? Porque xa tes unha información grande. Non tes toda, pero tes unha información grande. E eso nos pasa a nós, no? Logo facemos moito estudio comparado e tal, e cando nos topamos a veces, porque ao final acabas atopando algún exemplar por aí, algún fallado perdido que leva 200 anos aí, non sabe nin del, e dices, jobar, pois coincide exacto co que me contaron, eh? Impresionante. Hai unha cousa moi interesante, Fíxate, de todos os instrumentos que levamos falado ao longo do programa de hoxe, vale? E o que queda, o sea, estamos falando dunha pequena porción, non? Pero unha gran maioría das que escoitamos teñen que ver con accións habituais relacionados con temas como pois, o pan, falábamos do porco antes da matanza, do viño. Que gran relación coa gastronomía ten todo isto, que é un pouco que explicábamos ao principio do programa, do por qué estábamos facendo ademais este programa hoxe, non? Precisamente acabades de participar nunha actividade na cidade de Lugo que fai unha relación moi interesante precisamente da gastronomía e todos estos instrumentos de raíz, non? Sí, estuvemos nun evento que fixo a Fundación Sió Novoneyra nun programa europeo que, bueno, a relación é realmente co capítulo 8 de Ulises, do libro de Joyce, que fala precisamente da gastronomía e fala dunha gastronomía moi moi directa, non? E bueno, pois o promotor, neste caso Uxío, se deu conta que tiña moita relación coas nosas cantigas, non? Coa nosa literatura popular, que é esta, non? Entonces nos chamou para facer, darlle unha forma no mercado común parecida ao que son as rutas sonoras que nos facemos na natureza, collendo os elementos da natureza e producindo sonidos. Realmente nos copiamos moitísimos sonidos de animales, hasta 160 diferentes, e volvemos a darlle son aos lavadeiros, a toda esa arquitectura popular, non? O que se facía nas mallas, nesas airas e tal. E el lle deu forma, tuvo a gran idea de darlle esa forma ao mercado de Lugo. Entonces percorremos o mercado de Lugo con xente de varios países europeos e xente dalí, e coa xente que está vendendo, vendedores e vendedoras no mercado de Lugo. Pois na carne, pois botamos unha peza, como estamos facendo aquí, relacionada coa carne, na venta do peixe, relacionada co peixe e cos materiales, non? Coa caldereta e tal e cual. No pan coas peneiras, etcétera, etcétera, nas flores, tal, pois nas legumbres e nas hortalizas, pois a que procedía, e foi todo un éxito, foi tanto éxito que moita da prensa foránea de fora, pois desde La Vanguardia, creo que era, non? Fixo unha reportaxe impresionante do tema este, non? Entonces, é algo moi, quer dicir, é unha aplicación que nos gustou moito. Foi unha idea, pero ti o que realizas é algo tradicional, identitario, non? E bueno, resultou moi ben e quedou todo o mundo moi moi contento. E ademais foi unha idea que non estaba como moi previamente planificada, non? No, foi a raíz de que nós xa facemos ese tipo de actividades A actividade é a mesma, a aportación é que o levas a un espacio donde non se facía eso, pero realmente a actividade O sea, non é inventada. Contextualizas sí, todo esto, non? Pero a actividade non é inventada. Sí que, Sí. claro, sí, o entendes, non? Sí que se adapta ao espacio, ao entorno donde se quería facer, e foi un éxito e a nós nos encantou, tanto nos encantou que pretendemos seguir facendo cousas parecidas noutros mercados, non? Porque evidentemente o que decías ti antes, non? Se contextualiza e aparte a xente chega a relacionar e a entender os principios de ese oficio que é o panadeiro ou o peixeira ou o que sea, non? O carniceiros ou tal, non? Entonces con esa pequena explicación de raíz dese oficio e co instrumento que toca e o que facían para facer máis levadeiras esas actividades, pois pódese chegar a entendelo mellor, sabes? E así o recibe o público e se achegou moitísima xente que andaba por alí comprando e bueno, nos felicitou moitísima xente se acercou a disfrutar deses momentos e a propia xente que vendía, os propios postos, encantados. Era a primeira vez que se facía unha actividade así en Lugo, supoño que en Galicia, non conocemos, que non é tocar, sino é facer Sí. o que fixemos. E non sabemos se noutra sitio do mundo se fai, non o sabemos, desconocemos, pero sí que foi moi moi emotivo e moi importante. De feito, desa actividade tamén temos aquí a caldereta, non? Sí, temos a caldereta. Dalle aí a caldereta. Dalle Esto está relacionado pois, coa auga e co leite. Coa auga e co leite, o transporte. E utilizaban tanto en terra como en mar, porque os mariñeiros tamén facían auga con esto, pero as calderetas se utilizaban tamén para o leite. E este tipo de calderetas se utilizaban moito para facer os queixos, porque. Facían esta medida, aquí xa facían parte do proceso e cantaban cousas como esta, porque ten unha sonoridade que fai así, mira. Si queres que vaya a verte 3 días pola semana, sacarás o ramo triste que tes posto na ventana. A Buenos Aires, a Buenos Aires, langa, langa. Alá arriba naquel outeiro que con néboa e que non se mira o sol, está Cusco coa serra de Viño e cos carolinos chamando por nós. Imos co barco pa terra que temos a espera de tempo mellor. Vai encendendo a lareira, prepara fardela, café con licor. Bueno, a verdade é que eu, de verdade que agardo con este programa de hoxe, que esteades tan fascinados como a min, que chegara a vos un pouco o mundo da gastronomía doutro xeito. Este é o que sempre trato de que entendades cando falamos do comer e falar, que por suposto nos encanta falar da gastronomía actual, falar con nosos amigos cociñeiros e cociñeiras que teñen sempre un montón de historias que contar e proxectos que contar, non? Pero que nunca olvidedes que este programa sempre tivo unha filosofía clara de contarlle a xente a raíz das cousas, a raíz da nosa gastronomía. Seguimos querendo apostar ademais por eso, seguimos querendo contar historias que nos conta a xente nas aldeas, que atesoran toda esa historia na súa cabeza e queremos seguila transmitindo. Insisto, igual que falamos dun restaurante estrela Michelin, falamos da nosa tradición, falamos da nosa raíz e da fusión ou da importancia da unión que ten pois a musicalidade que os nosos antergos facían precisamente con todos os instrumentos de raíz que a Fundación Legarre leva traballando e recuperando tanto tempo, pois coa nosa gastronomía, cos nosos coas accións habituais de cada día nas aldeas, que tiñan todas unha relación. E como decían aí fai un ratiño, na festa da romería, decía unha noite nun muiño non é nada, unha semana inteira eso si é unha muiñada. Eso é tradición, eso é a nosa vida, e eso sigue estando presente. E eu quero de verdad agradecervos, xa o fixen persoalmente, pero agora públicamente neste programa, este increíble traballo que facedes, que agardo de verdad que se recoñeza máis e sobre todo que a xente o coñeza máis, non? E que sepades que tedes aquí unha xente que está loitando porque non perdamos a nosa raíz, ao fin e ao cabo, que é o importante, non? Gracias a vos, porque e gracias a ti personalmente por darnos esta oportunidade, por deixarnos chegar coa nosa voz a moita máis xente, non? A toda Galicia. E bueno, agradecidos alma, para nós é fundamental ter uns micros diante e poder participar e transmitir todo este conocemento. É parte da labor tamén, eh? Importantísima. Nos quedan menos de 3 minutos e eu sei que hai un instrumento máis. E eu creo que o mellor deste programa é despedirse coa música da Fundación Legar. Moi ben, explícoche nun tal. Hai unha hipótesis, e o podes buscar incluso no dicionario, que me sorprendín hai pouco tempo, que dice que caldeirada vén de caldeiro. E do mundo mariño, neste caso, que botaban a desalar o peixe nunha medida e para facer unha caldeirada. Aí logo pasou a carne e tal. E con este caldeiro logo, despois de cando estaba o peixe preparado, cando tiña a caldeirada, que se trataba de cocer peixe realmente con patacas, e logo facer un breve, para botar por riba, xa sabes como, con allo e demais, e pimentón. E logo de ter a comida lista, o primeiro antes de xantar era tocar cos como esa. A brasa non se leva, pedille ás fillas os pais. Entra pola porta dentro meu sogro que tal lle va. Vete, con Pedro pata de millo unha vella comer. Rebentoule o cordón do cestillo de tanto que encher. E despois de comer outras sete tamén recuncou. Fixo como un cohete no airo e run catapum estopou. Ei vai! Esto foi Comer e Falar, especial Fundación Legar. Agardo que disfrutarades tanto como a min. Voltamos a vindeira semana aquí en Comer e Falar en Si Radio de Galicia. Chao.